Ola, estamos en Clonmacnoise, no centro de Irlanda. Estamos neste sitio, neste lugar especial, porque estamos a seguir os pasos a un galeguista chamado Plácido Castro, que naceu en Corcubión en 1902 e morreu en Cambados en 1967, e que estivo neste sitio hai case 100 anos. No verán de 1928 fixo unha viaxe por as terras de Irlanda, dirixiuse ás illas Blasket, e fixo unha parada neste sitio, neste lugar especial, un lugar histórico moi importante para o patrimonio histórico e cultural de Irlanda. Estamos aquí na ribera do río Shannon, e este sitio é un lugar, un mosteiro fundado no século VI por Ciaran. Plácido Castro, que estivo aquí nese verán de 1928, escribía unha serie de artigos que publicou en El Pueblo Gallego, o diario de Vigo, e que están recollidos neste libro da Fundación Plácido Castro. Vou ler o inicio do capítulo do artigo que Plácido Castro lle dedica a este mosteiro de Clonmacnoise. O mosteiro de Clonmacnoise, 28 de agosto de 1928. Clonmacnoise é a máis impresionante das ruínas monásticas de Irlanda. Aquí sentimos, como en ningunha outra parte, a grandeza do cristianismo céltico, o seu intenso amor á cultura, que os diferencia do cristianismo en tantos outros países. Este lugar, este mosteiro, realmente é un conxunto de edificios nos que quedan as ruínas, lóxicamente, que non foi únicamente un mosteiro, senón tamén foi como unha especie de cidade, de vila, das máis importantes na Europa do cristianismo, do primeiro cristianismo. Así que non sorprende que Plácido Castro quixera facer unha parada neste sitio especial. Un cando está aquí, a verdade é que sinte algo especial, é un lugar que ten algo de máxico, algo de diferente ao resto. Estamos nun sitio que merece a pena visitar, e a verdade é que, aínda que queda un pouco afastado da vila máis cercana, máis próxima, e Athlone está a unha media hora daqui, pois merece a pena facer ese esforzo de achegarse a este sitio. Así que non estamos arrepentidos de facer este camiño.